Bueno, agora que lle botamos a man as velutinas, imos botar a man as carteiras. Xa vos digo que vos agarredes o peto, porque cando falamos de prezos e cando botamos contas, soe ser e non nos gusta sempre a alza. Mirade porque subiu o prezo da carne de vacún, tamén do peixe e dos ovos este xullo respecto ao xullo do ano anterior. Subiu o IPC, así que agora mesmo temos a carne de vacún nun 17,7% máis que hai un ano, o peixe nun 13,6%, o peixe nun 9,1% e os ovos nun 13,6%. Meu Deus, os ovos, como suben, como falamos neste último ano da subida dos ovos, verdade? Pero non só iso, porque tamén manter o fogar este ano sae un chisco máis caro e, por suposto, as facturas que cando nos toca pagaras ben que o notamos. Pero creo, Quique, que non é o único que subiu. Agardade da casa que veño eu con máis uvas, por se non o notastes, que é unha estupidez, o acabo de dicir, porque notase perfectamente, porque cada vez que ides a botar gasolina, seguro que vos cabreades cando lle metedes man a carteira. A piques de comezar unha das fins de semana máis feisteiras do ano, na que haberá milleiros e milleiros de desplazamentos, pois veña, outra vez, arriba o diésel, arriba a gasolina, encher o depósito custa hoxe 21 euros máis que hai un ano, e iso xa son cartiños, non é pouco. Bueno, pois vouche a dicir outras novas que non son moi alentadoras. Ves con máis. Mira, veñoche co prezo do marisco, que a min aí sí que me doe moito. Bueno, pero é que hai que contar como son as cousas, para que vallades tamén as ofertas, que ben sabedes que nós tamén sempre vos traemos ofertas. Que pasa? Que hai que falar do marisco, porque resulta que agora mesmo o prezo está a niveis de prezos de Nadal. E dirás ti que o que pasa nestas datas, estamos a mediados de agosto, pois precisamente eso é o que pasa. Que mañá, que é 15 de agosto, e claro, mañá os prezos, faremos moitas comidas. Hai moito madrileño que... Hai moito madrileño, moito de fora que quere vir a comer aquí unha boa mariscada, e o prezo sube. Por qué? Porque cando hai moita demanda e non hai moito produto, ben sabedes que hai que pagalo. Agora mesmo, os peixeiros ainda así din que todos os anos pasa o mesmo por estas datas, e que non é algo excepcional este ano, pero que é excepcional... Pero xuntas todo, claro. Xuntas todo e onde sacas o soldo non che dá pa máis. Podemos encontrar o camarón, atentos todos, o kilo de camarón a uns 150 euriños esta fin de semana. E se queredes cigalas, pois bueno, algo máis baratas, pero... Non lle asustes máis, muller. 65 euros teredes que pagar. Onde hai que contarlo? Vamos a ver. A ver, voume meter por aquí, por o medio desta parella, que son os peixeiros máis coñecidos de toda Galicia, porque se espero que paredes hoxe non hai maneira. Pois se non vamos a parar hasta as 4 da tarde, pareceme a mí. Hoxe coinciden moitas cousas. Que pasou? Primeiro coincide que estamos en festas aquí en Pontevedra. É verdade. Somos festas en Pontevedra. É iso. Despois coincide que estamos sin peixe sábado, domingo e máis lunes. O sea que a hostelería toda está que reventa. Todos queren cigala, todos queren bogavante, todos queren camarón, todos queren centola, todos queren nécora. Pero hai pouca centola, hai pouca nécora, hai pouca camarón. Iso é que equivale oferta a demanda, zapatazo para arriba. É o que hai, non é por outra cousa. O marisco é... O marisco é marisco. É marisco, o que quere que o pague, senón que mire para él. Eso é verdade. Estamos posando ante o produto máis demandado no día de hoxe, que ven sendo... Mexilón, unha barbaridade, tanto para a hostelería como para a xente de casa, unha auténtica barbaridade. O mexilón pídeo todo o mundo, taperías, restaurantes, xente de particular. O máis que se vende no mercado de marisco é mexilón. E a como vai? A 3,50. Ahora xa sabes por que é o que máis se vende, verdad? Porque vai un poquinho máis xeitoso. A ver, familia, dende Toledo, que me decían, non hai turistas hoxe aquí na praza. Algún sí que hai. Sí, nos encanta ver todo el pescado aquí que no se ve por allí, cosas totalmente distintas y todas buenísimas. Isto é un espectáculo. Total, nos encanta. Siempre venimos y siempre nos llevamos para allá, compra todo lo que podemos. Manuel, do restaurante Avenida de Arcade, dinos aquí o cachadas que os prezos están máis ou menos como sempre. Bueno, hai así algunha cousa. Que día a hostalería? Como sempre non, bastante máis caros que sempre. Cachadas, tes algo que dicir? Eu compararía prácticamente con Navidad.
Os precios están como a sempre en agosto máis diciembre. Hai algún peixe que se disparara este agosto? Acabaron as preguntas, su señoría. No. Ningún. Sin embargo, che podo dicir un peixe que non está como en agosto, que está máis barato que en agosto. Cale? Acertou, o rape. Hai que levar rape, jefe. Home, hai que darlle de comer a xente. Aquí ahora mismo debería de haber 20 kilos. Como podes observar, hai 9, nin a mitad. Moita riada, xa vimos a coller o que o mar botara fora, xa se prevía que iba a ser mal. A sucesión de temporais no inverno deixou o marisqueo das nosas rías nunha situación crítica. Estamos en la primera día de la campaña y bueno, pensamos que había algo más de lo que pretendíamos. Esto está moi difícil para que volva a ser o que era. Meses despois dese duro inverno, neste banco de Lourido en Pollo decidiron seguir traballando a meixa no verán con algo máis de optimismo. Aquí en esta playa no hay queja, aún vamos teniendo algo. Y bueno, ahora estamos en veranito, no llueve y bien. No compensa todo lo de atrás, pero bueno, te anima un poquito más. Hay escasez, hay poca cosa, pero bueno, se va cogiendo. As cotas permitidas son pequenas porque o recurso escasea, pero o produto que sacan págase moi ben. A meixa fina grande, por exemplo, pode chegar aos 100 euros o kilo. La japonita está entre los 20 euros el kilo y la fina también está teniendo muy buenos precios, 50 euros, más o menos entre 50 y 60. La grande ya es sobre 80 euros, pero sí, tiene buenos precios. Da para pagar o autónomo que quede algo, porque o mes pasado non quedaron ni 500 euros de sueldo, así non se pode tampouco. Pero o respiro dos prezos contrasta agora cunha nova preocupación, a alta temperatura da auga. Estamos notando moitísimo, as aguas están quentísimas, temos medo que morra, porque mesmo a levantar a ameixa, a que non se colle queda por riba hasta que se vuelva a enterrar. Claro que no es bueno que esté el agua tan caliente. De momento no estamos notando ninguna adversidad, pero claro, evidentemente no es bueno. Con todo, neste banco non abandonan o raño. Traballan arreo coa esperanza de que o sector se recupere destes meses desastrosos na captura do noso marisco.